Bueno, pois a verdade é que calquer viaxe que se fai co Celta sempre ten unhas boas lembranzas, a pesar do resultado. Bueno, a de Valladolid son bastante curiosas, porque normalmente fai bastante néboa, sempre fai moito frío, é unha viaxe que, bueno, todos os aficionados sempre marcan na súa casilla ao comezo de temporada, cando temos a sorte de xogar na mesma categoría, lóxicamente, porque, bueno, pola cercanía, sempre se anima bastante xente. Pois mira, a última que lembro en Valladolid fora tremenda, porque creo que fora o encontro un luns co frío que acostuma a facer alá, e fora unha néboa terrible, que apenas podíamos ver o partido. E lembro que habíamos alugado unha furgoneta, habíamos quedado tirados na volta, no regreso a casa, e bueno, fora unha odisea bastante importante, porque hasta que viu o coche que mandou o seguro a recollernos e tal, pois bueno, fora unha boa aventura. E ainda por riba, cun tercero na chepa, non foi agradable, pero bueno, sempre, cando viaxas a ver o Celta, ainda que perdas, non ves tan... sempre vas contento para casa, vamos. Cando o equipo pior vai en ocasións é cando máis se nota esa fouteza, ¿no? que agora está moi de moda entre o celtismo de fai uns anos, pero sempre estivo presente, a verdade é que sí, sempre axuda moito. A verdade é que sí, home, eu personalmente doeme bastante, supoño como calquer celtista as derrotas, estou bastante fundido, pero o importante, como te dicía, era que sempre coñeces xente nova, máis celtistas, axuda moito a fomentar a amizade entre nós, que estemos un poquinho máis perto entre todos, bueno, sempre axuda moito a coñecer xente nova e, bueno, a fomentar máis o celtismo, se cabe. Bueno, realmente calquel gol do Celta, sempre que nos poña empate, que nos dé unha puntuación, tanto sexa empate ou victoria, sempre, bueno, para min as tendencias son as mesmas, ¿no? Pero bueno, está claro que nos desplazamentos sempre se vive de outra maneira e bueno, a xente vive moito máis, a verdad. Son moito máis efusivos que quizáis se cabe. Realmente é complicado porque sempre tratas de alentarlos o máximo posible. Ás veces estás todo en contra dando folgo ao equipo en unha arranca, ainda en caixa, se segues animando. E bueno, hai outras que a vez que ti parece que participas un pouco tamén no xogo, ¿no? Pero bueno, é complicado porque ao final os xogadores teñen un pouco que evadirse, ainda que saiban que estamos aí arriba animando, teñen que evadirse un pouco, eles son os que teñen que dar o do de peito. Aí. Da igual que estén 4 aficionados na grada ou estén 500, eles teñen que xogar sempre polo escudo e teñen que darlo todo.